Buenos días a todos e a todas. Si demostran algúns datos dos saldos fiscais ou das balanzas fiscais que se exhiben, en tal caso se demostra a dependencia e a subordinación de Galicia e, polo tanto, o que necesitamos é máis soberanía para desenvolvernos. E iso tamén é aplicable ao que vimos a falar agora. Como ponía de manifesto durante o debate da interpelación frente á conselleira sobre os datos de contaminación, emisións contaminantes e de gases de efecto invernadeiro baseado nun estudio do profesor Ramón Varela Díaz, un informe que se fai en base aos datos oficiais do Rexistro Estatal de Emisións e Fontes Contaminantes Industriais, Galicia especialízase no enclave de industrias contaminantes. Galicia é responsable do 15% das emisións aproximadamente do Estado español, cando somos o 5% da riqueza, cando somos aínda non o 6% da poboación. Somos os primeiros en emisións de flúor, mercurio e perfluorocarburos. Somos os segundos en emitir dióxido de carbono, gases de efecto invernadoiro, dióxido de xofre, cloro e sustancias acidificantes. Tamén somos a terceira comunidade en emitir atmósfera partículas, monóxido de carbono, compostos orgánicos volátiles, non metano, arsénico e cromo. Que ocupamos o cuarto posto en emisións de óxidos de nitróxeno e metais pesados en conxunto. Ademais, a evolución é a cada vez ocupar máis parte da tarta, é dicir, a seguir especializados en industrias de alto nivel contaminante. A maior parte destas industrias, non máis de 10, son multinacionais, industrias de enclave que se instalaron aquí para aproveitarse dos recursos naturais, da permisibilidade ambiental ou pola enerxía eléctrica barata posta ao seu servicio. Galicia emite en total unhas escasas 30 millóns de toneladas de CO2. 14,2 corresponden a estas grandes industrias. E nese medio, no ano 2015, son simplemente das centrais térmicas das Pontes e Meirama. Estes datos demostran esa triste especialización da Galicia de industrias contaminantes que ademais non se insertan na nosa realidade, non teñen capacidade de tracción económica, como se Galicia tuvese desenvolvido outras industrias baseadas nas súas potencialidades, como a industria da madeira ou a industria do sector lácteo, que terían moita máis capacidade de xeración de riqueza e de emprego. Pola súa subalternidade e subordinación política foi escollida por deseños alleos para a ubicación de industrias contaminantes, alleas ao noso tecido productivo, pouco creadoras de riqueza e emprego. É tamén evidente que estas emisións teñen un impacto enorme en dúas cuestións, no noso ambiente, no noso medio ambiente e na saúde das persoas. Estes impactos son externalizados polas empresas que non se fan cargo dos custes derivados da contaminación nin da emisión de gases de efecto invernadeiro, externalizan os custes e privatizan, internalizan os beneficios. Esta é unha realidade que non queremos para o noso país e que queremos cambiar e convía cambiar para desenvolvernos cara ao futuro con outro modelo que nos beneficie moito máis. Neste senso, gustaríame destacar dúas cuestións da nosa moción. Non ten sentido que nun país que exporta o 33% da enerxía eléctrica producida, ese 33% que prácticamente coincide coa produción eléctrica das dúas centrais térmicas en base ao carbón, se siga potenciando este modelo, cando realmente a riqueza producida pola exportación desta enerxía eléctrica non queda no noso país. Por lo tanto, compre, por moitas razóns, cambiar este modelo do sector enerxético. Compre traballar na sustitución da produción de carbón por enerxías renovables. É perfectamente viable e é defendido pola maior parte dos expertos neste país. Calquera outra cuestión que siga priorizando a produción das térmicas significa agravar o problema, o papel de Galicia para outras rexións, cando noutras rexións do Estado están anunciando o peche de centrais térmicas e Galicia vai quedar especializada
para servir a outras rexións a enerxía eléctrica que se produce aquí en base a impactos. A nivel mundial tampouco queda ninguna dúbida dese proceso de sustitución. Por lo tanto, é irresponsable non preparar un horizonte de sustitución do carbón polas enerxías renovables. Todo o contrario que fixo o Partido Popular nas dúas últimas legislaturas, que é paralizar un sector, o das renovables, que podría estar creando emprego e riqueza e, ademais, causando menos impactos ambientais. Todas as decisións do Partido Popular no Goberno central, coa complicidade e o silencio da Xunta de Galicia, paralizaron o sector eólico e non xeneraron outro tipo de alternativas no sector das renovables. É evidente que precisamos un modelo descentralizado en mans da xente e non o modelo do desenvolvemento das renovables que, como no sector eólico, por exemplo, fai que represente o 76% da produción eléctrica deste país este en mans de empresas estranxeiras, en vez de ter desenvolto un modelo que beneficiase a xente. E estamos falando de que esa enerxía eólica factura todos os anos aproximadamente unos 700 millóns de euros, case a mitad da produción agraria deste país. E o 76% vai para as empresas estranxeiras. Por lo tanto, é necesario un novo modelo baseado en renovables, pero tamén baseado en que os beneficios queden na xente, queden no país. Ese cambio é inexcusable e só hai dúas formas de facelo. O fin do carbón vai ser ou por unha decisión dunha empresa privada que pilla este país despistado e sin facer os plans alternativos necesarios, ou ten que ser como un plan deste Parlamento e deste Goberno para que cando chegue ese momento haxa as alternativas, incluso laborais, preparadas nas zonas que poidan estar máis afectadas. Por outra banda, hai un imposto de contaminación atmosférica en Galicia que se aplica dende o ano 95, que se creou no ano 95, se aplica dende o ano 96. Ese imposto ten como primeiro objetivo regular a actividade contaminante das grandes industrias. Ben, temos que concluir, e aquí non se pode decir o contrario, que ese objetivo non se cumpre coa recaudación deste imposto, que recadou no ano 2015, onde subiron as emisións contaminantes espectacularmente, 4,5 millóns de euros. Isto non cumpre a función de regular e de que as empresas teñan un incentivo para deixar de contaminar. Por lo tanto, hai que modificalo para que cumpla co seu objetivo, ou se non veñan aquí e digan que non queren poñerlle impostos a estas grandes empresas. Por eso tamén propoñemos unha modificación desa lei do imposto de contaminación atmosférica, para que cumpla con ese objetivo, contribuir a que cumpla con ese objetivo. Propoñemos tamén un plan necesario para a reducción das emisións contaminantes e propoñemos un plan tamén para que se reduzan as emisións de gases de efecto invernadoiro un 20% para o ano 2020, para cumprir con eses obxectivos. Hoxe en día estamos moi lonxe de cumprilos e, ademais, estamos moi lonxe porque as emisións de gases de efecto invernadoiro siguen dependendo de un xeito moi importante da actividade da gran industria, que depende, por outro lado, de factores que son alleos á soberanía popular ou á soberanía nacional. Non podemos definir nós como vai ser a emisión destas empresas que só dependen do precio do carbón ou da climatoloxía, de que non funcionen os eólicos ou de que non funcionen a hidráulica. Por lo tanto, completar un plan. Sabemos tamén neste plan que a Xunta non ten todas, nin moito menos, as competencias para facelo, e que son outras as administracións que teñen que actuar. Eso está ben, pero Galicia ten que ter un plan incluso para presentar as demandas diante da administración do Estado para ter un deseño propio, un deseño que beneficie a Galicia e que non se utilice Galicia nunca máis para producir, para que outras rexións se beneficien, mentras nós aquí temos que aturar os impactos que estas provocan. Por último, no cálculo do imposto, evidentemente, se pode recurrir a estudios moito máis, seguramente, máis rigurosos que o que eu poida facer, pero sí que é certo que entre o que nós plantexamos e o que actualmente está vixente na Xunta de Galicia, lles digo que o noso se acerca moito máis o que teñen falado expertos galegos que estudiaron o custe das externalidades provocadas por esta industria, custes millonarios que ano tras ano asume
os orzamentos de Sanidade ou os orzamentos da Consellería de Medio Ambiente. Algún deses queremos recuperar coa nosa proposta, se é apoiada por todos os grupos. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Sánchez. Grupo Parlamentario Bloque Nacionalista.